Cando cumplí os 18 aínda bastante preguntas para facer algunha cousa ou outra, sí. O médico así non me entero moito de que de pedir cita e tal, prefiro ir con miña nai e meu avó. Un trámite do banco que se me escapa, que non sei realizar eu sola. Pero eu non vexo ningún problema se precisas axuda pela teus pais ou algún outro maior. Ao final, tan complicado non é, un pouco a inseguridade de facer algo por primeira vez. Ya eres mayor de edad, ya tienes una edad, no es necesario, yo, vamos, no vendría con mi madre ni con mi padre a que me hicieran nada. Un simple cartel abre un gran debate na Universidade de Granada. Deben acompañar as nais e os pais os alumnos nos trámites se xa son adultos? O dilema trasladarse a moitas outras xestións, dende acudir ao médico a tratar cun banco. É axuda ou sobreprotección? Pais non grazas. O vicedecano de Granada só trata cos estudantes. Na Universidade de Vigo non atopamos cartéis semellantes, pero a norma está clara. Son mayores de edad, incluso un chaval nos podría denunciar porque hemos atendido o dado algún dato de ellos. Entonces, no está escrito, pero no les atendemos. Na universidade a maioría dos trámites poden facerse en liña. Piden axuda aos mozos? Me ayudan si no soy capaz. En plan, yo intento hacerlo solo, pero si no soy capaz, pido ayuda. Ao final, sempre nalgúnha cousa, para pedir unha beca ou así, necesito axuda da miña nai. Normalmente son cosas que fago eu, pero se necesito ou preciso algunha axuda, os primeiros en falar son os meus pais. E ao saír de clase, están preparados os mozos para cruzar a maioría de idade? O piso non lo buscou un amigo e despois a tarxeta de bus e todo eso sí que o facemos nós. Por exemplo, para votar, algo que é moi sencillo, pois preguntas a teu pai, oye, como funciona isto? Son cousas que non hubo que facer nunca e nadie explica tampouco, entonces hai que preguntar. Pois a última pregunta é se serán os maiores os que sobreprotexen a rapazada. Que contesten elas, que xa son adultas. Un pouco, quizáis sí, porque, por exemplo, meus pais están moi pendientes sempre de min, que estea ben, que chegue ben a casa, que todo me vaya ben en xeral. Sí, la verdad es que un poco sí. O sea, cada vez menos a medida que avanzas, pero en las nuevas generaciones cada vez se nota más.